Relación con futuro de Nova Galicia Banco, donde creemos que estamos asistindo a un capítulo máis do fracaso do señor Núñez Feijóo en todo o que ten que ver con esta entidade e que na práctica o que nos están conducindo é a que Galiza non teña con ningún tipo de instrumento financiero. Desde o Bloque Nacionalista Galego temos moi claro que estamos ante un asunto que ten claves claramente políticas e que, desde logo, as solucións e as solucións que Galiza precisa van a ter que ver con alternativas que se podan deseñar neste ámbito. Temos moi claro desde o nacionalismo que manter instrumentos financieros propios é clave para calquer estrategia de recuperación económica e que Galiza, desde logo, se non mantén unha estrutura financiera propia, vai a ter moitas máis dificultades para poder enfrentar esta crise económica. Nos alertamos xa desde un primeiro momento que os pactos que se produciron a nivel de Estado entre o Partido Popular e o Partido Socialista escondían un deseño no que se albiscaba a desaparición das caixas e a desaparición de instrumentos financieros vinculados co territorio. O que leva pasado longo de todo este tempo, desde que se iniciou todo o proceso de reestruturación do sector bancario, confirma as teses do Bloque Nacional lista galego e o que nos albisca son problemas. Problemas porque nos cremos que a concentración do sector bancario non vai a ser unha solución nin para as familias, nin para as pequenas e medianas empresas do noso país e, sobre todo, porque tamén supón unha perda importante de autogoberno, de capacidade de decisión para os galegos e para as galegas. Por tanto, desde o Bloque Nacionalista Galego defendemos que a clave para Galiza non é que Nova Galicia Banco se venda a fondos estranxeiros, sino que en todo caso se ten que producir un cambio real e acordos no ámbito político. E nos defendemos que o que teñen é que utilizarse os fondos públicos que neste momento están mantendo a entidade para que podamos ter unha entidade galega e baixo control público. Unha proposta que vamos a defender no pleno que se vai a celebrar no día de mañá e na que solicitamos que o Estado transfira a súa participación no FROP á Xunta de Galiza e que, polo tanto, teñamos capacidade para poder convertir a esta entidade nunha entidade financiera pública. Cremos que este é o debate real. Núñez Feijóo o que está demostrando en todo este proceso é a súa falta de iniciativa, a súa falta de peso político e tamén a súa incapacidade para poder defender os intereses de Galiza. Se analizamos a situación da banca tanto en Europa como no mundo, podemos comprobar como a banca pública existe tanto en Europa como no mundo e máis, é desalientar que mesmo aqueles países que están resistindo mellor a crise económica, como pode ser o caso de Alemanha, manteñen un tecido de banca pública moi importante con vinculación territorial e tamén cremos que de toda esta crise unha conclusión importante que se saca é que hai que ir a outro modelo de banca, unha banca que non defenda intereses privativos sino que se poña ao servizo da sociedade. E, polo tanto, parécenos que este é un tema central que, unha vez máis, o Bloque Nacionalista Galego vai a impulsar no debate desta Cámara. E non queremos esquecernos, e tamén oímos a reiterar no debate deste pleno, a situación escandalosa que se vive coa fraude das preferentes. Nos cremos que o presidente da Xunta non pode seguir escondéndose nin eludindo as súas responsabilidades. Estamos ante un problema creado porque se lle permitiu desde o ámbito político e desde as entidades reguladoras se permitiu que se produciran unha fraude legal. Parécenos, desde logo, que o presidente da Xunta debería de poñerse do lado das persoas afectadas e implicarse realmente na búsqueda de solución. Solución que para o Bloque Nacionalista Galego pasa porque se lle devolva o 100% das cantidades investidas ás persoas afectadas e cremos que nese camiño a Xunta de Galiza debe facer algo máis, desde logo, que intentar criminalizar a persoas que foron víctimas dunha estafa e que a nós, desde logo, nos parece pues, que é unha situación que non se pode tolerar, que non se pode permitir e na que os poderes públicos, neste caso a Xunta de Galiza, ten que ter unha implicación activa e un papel activo que nos reclamamos ao señor Núñez Feijóo e que, dende logo, até o momento non tivo.